original galaicos, comamos vendos marcos, raleando una feira en eso nunca fumo manco. Todo fin que no se sabe si subimos o baixamos. Perfecto, como nos gusta hacer los parvos. Son máis galego que un polvo nunha palleira, que un polvo a feira sobre un prato de madeira, que unha bañeira nunha leira de bebedoiro, que termorriña primeiro e logo xerreira. Ainda seguimos aquí a curar tempestades de sal, resistindo a violencia de más desacer.